A policía investiga a morte dun mozo de 24 anos na Coruña. Aconteceu sobre as 3 da mañá na avenida de Bos Aires. Segundo fontes da investigación, foi unha malleira brutal que lle custou a vida a este mozo. A policía intenta dar cos autores e investiga o posible móvil do crime. Que tal? Moi boas tardes. Na Coruña despertaron hoxe sobresaltados con esta malleira mortal. Son moitas as incógnitas que rodean esta morte. Os autores e o móvil poden ser fundamentais para avanzar na investigación. Buscamos máis datos en directo no lugar dos feitos. Noelia Vázquez. Pois si, os feitos aconteceron, Irene, nesta avenida Bos Aires, xusto en fronte ao paseo marítimo da Coruña. Esta madrugada, ao parecer, a víctima tería grabado os autores desa malleira co seu teléfono móvil e aí desencadeouse a agresión. Unha agresión que acabou custándolle a vida a este mozo de 24 anos, a pesar dos esforzos dos servizos de emerxencia que estiveron durante máis de 2 horas tentando reanimalo. Un veciño da zona comentábanos así como o viviu. Varios coches de policía, ambulancia e tal. Entón, bueno, vimos que había eso, como a policía falando con varios rapaces, despois que había outro chico tirado no chan, de que estaban intentando axudarlle. Esta foi a primeira fin de semana tras a reapertura do lecer nocturno e primeira noite na que se intensifican os controis, especialmente nas 7 cidades e en localidades turísticas. Non houbo grandes incidencias agás en Vigo, onde foron desaloxados case 1 milleiro de mozos na Praza da Estrela. Tamén se intensifica a vigilancia en zonas de copas. Esta madrugada acompañamos a policía en Sanxenxo, onde os axentes velan polo cumprimento das medidas contra a COVID. A apertura ata as 3 da mañá e só ocupada a metade da capacidade no interior. Vaise poñer especial atención no control dos botellóns para intentar conter a suba dos contaxios entre a xente máis nova. Hai case 1000 mozos que xa recibiron a súa sanción. As cidades son as propias cidades as que tramitan as súas denuncias e impoñen as sancións, pero xa se están producindo, eso saben as persoas que están recibindo as notificacións, por exemplo, respecto das que tramitan xuntas, 684 concellos, casi 1000 persoas xa teñen pagado esa multa durante estas últimas semanas. E hoxe coñecemos máis datos sobre o sistema de autocita que Galicia estrea a vindeira semana. O luns comezará a funcionar este sistema, aínda que o Sergas vai seguir priorizando a inmunización por grupos de idade. Serán 2000 as prazas semanais que se reserven para a autocita. Poderán pedilas os maiores de 50 anos que soliciten a repesca e tamén terán prioridade os estudantes de Erasmus. Os Erasmus en Galicia son de orden de 2000 aproximadamente, non? Pois vamos a comenzar con eles. Unha vez que vexamos que isto funciona e que o sistema soporta as entradas dende fora e que, bueno, que todo funciona ben, iremos ampliando. Probablemente, decía antes, a outros estudiantes nunha situación similar pero que non teñan a condición de Erasmus. A incidencia entre os máis novos medra exponencialmente. O grupo de entre 12 e 19 anos é no que se están a registrar os valores máis altos, case 220 casos por cada 100.000 habitantes. Moitos teñen que ser hospitalizados. É o caso da Andrea, que con 21 anos está ingresada na planta de COVID en Ourense. Non imaginaba que podería rematar ingresada cando se contaxiou e agora, dende o centro sanitario, advirte que isto non é unha broma. Tengo 21 años y llevo ingresada en el hospital 4 días por una neumonía bilateral. Galicia supera este sábado a barreira dos 2000 casos activos tras sumar 142 máis. Volvemos a cifras similares ás de principios de xuño. Malia que se reducen os contaxios diarios con respecto á xornada anterior, seguen por riba dos 200. Os casos activos soben en todas as áreas, agás en Ferrol, e que só Pontevedra suma 46 máis. Xa no tocante aos hospitais galegos hai 2 persoas máis na UCI e 4 menos en planta. No tempo, primeiro sábado do mes de xullo, con moitas nubes e máis humidade na metade atlántica e con ceos máis claros cara ao leste do país. As temperaturas mantéñense sen cambios, arredor dos 20 graus, e o vento sopra frouxo do sur.